Tercera victoria de la temporada de Obradoiro foi en Murcia, onde os de Monllo Fernández remontaron 7 puntos no último minuto para facerse co triunfo. A fe move montañas e tamén da triunfos. Esa fe que tivo Dulquis desaparecido en todo o partido e que 5 abaixo a un minuto do final se atreveu cunha tripla. Quedou abaixo a 22 segundos, argallou unha xogada para empatar o partido. Esa fe que tamén tivo Pusto Boi para cazar un saque debaixo do aro e ser capaz de subir un balón que a unha décima pro final lle daba a terceira victoria da temporada ao Obradoiro. En Murcia o partido tivo 3 momentos. Unha posta en estea magistral do cadro santiagués que chegou a manexar vantaxes de 10 puntos no primeiro cuarto. A resposta contundente de Murcia, con Campazo dirixindo con mestría, Faverani machacando o aro santiagués e Víctor Benítez executando dende o exterior, Murcia parecía ter o partido no peto. 12 puntos de vantaxe no terceiro cuarto, 11 no derradeiro e 7 a menos de 2 minutos pro final. Pero sobre todo o momento do Obradoiro, cando se deciden os partidos, cando foi quen de facer un parcial de 0-9, demostrando que a pista de Murcia é talismán. Quisiera, en primer lugar, hacer un reconocimiento al equipo por no haber dejado de creer nunca. Nos ha pasado durante el año que hemos llegado vivos a muchísimos finales y no hemos sido capaces de concretar, nos hemos quedado en la orilla. Y hoy el equipo ha tenido la fe en creer que era posible cuando todo se antojaba más difícil y sacar el partido adelante. Estivemos con Artem Pustoboi, o protagonista da xogada que lle deu o triunfo Obradoiro en Murcia. Non foi unha acción froito da casualidade. Todo estaba pensado e preparado. Artem Pustoboi é o herói inesperado do Obradoiro. O pívot ucraíno anotou a falta dunha décima a canastra da vitoria en Murcia. 2 puntos con historia. I want to say thank you coach, he believed in me and my teammates also, because last sets I sit in the bench and Miki come to coach and say maybe we can play for Artem. Coach say yes and we play and I take the ball and I score these 2 points. Feel very, very, very happy like in my teammates also, because we have this hard game and we win, it's the best. E Pustoboi recoñece que tivo que improvisar un pouco. Non estaba previsto que botase o balón antes de tirar. First time, literally, I don't catch the ball and after I catch and score. O pivote ucraíno principia a súa segunda temporada en Santiago con máis confianza e protagonismo no xogo.